O paquete de emendas que presentará En Marea aos orzamentos xerais do Estado inclúe dúas históricas reclamacións para Boiro. Por unha banda, a rehabilitación do Pazo de Goiáns, para que xa había consignado unha partida de €500.000 que non se chegou a executar. É unha actuación que, como sabedes, xa estaba prevista hai moitos anos e que dende aquela o Partido Popular ten esquecido a súa rehabilitación. Lembrade que nos presupostos do ano 2011 existía unha partida presupostaria de €500.000 previstos para a rehabilitación do Pazo de Goiáns e que, sin embargo, o Partido Popular de Boiro preferiu ir a un préstamo en lugar de exixirlle ao Congreso dos Diputados e exixirlle ao Goberno de Madrid que lle devolva aquelo que lle debe ao pobo de Boiro. Outra das alegacións refírese á recuperación integral da zona de Esteiro, entre o Porto Vello e a Praia do Careixo. A emenda que sumamos neste exercicio é a rexeneración deste espazo, que non fai falla que eu diga que é maravilloso e que, dende logo, parece que o descoido no que se atopa, indica que estamos diante de gobernantes que non nos merecemos, é dicir, a ciudadanía de Boiro non se merece realmente este xeito de facer as cousas. Estas dúas propostas enmárcanse no paquete de 350 emendas relativas a Galicia que defenderá En Marea no Congreso.